Soa en ningún momento, aínda que a veces sea difícil. E non hai como ser un mismo, unha mesma ou un misme para ser feliz. Que bonito, que razón ten Paula. Xa está unha compañía deles, de Max, Devan e Paula. Os tres son todo un exemplo de superación, de visibilización do colectivo. E eu quería vos preguntar, que lle diríades a esas persoas que están nunha situación similar a que pasastes vos agora mesmo? Bueno, sí, vai, empeza ti. Oye, Max. Pois que moito ánimo, que por moito que o pareza non estás soa neste momento. Hai máis xente na Asociación de Arelas en xeral que pasou por cousas parecidas e que aquí seguimos, aquí estamos. E seguiremos pa diante. Efectivamente. Sí. E seguiremos. Pero os que non estiveran ao principio do programa, moi mal feito, pero bueno, perdoámolos. Poderías nos explicar máis que exactamente ser de xénero fluido, non binario? Ser de xénero fluido, bueno, é unha identidade que está dentro de ser non binario, que significa non identificarte nin como home nin como muller especificamente, sino pois calquera cousa que se saia desas identidades. O xénero fluido máis especificamente é pois persoas ás que lles gusta normalmente experimentar máis co seu xénero, ou que hai veces que se identifican máis cara ao lado femenino do xénero, veces que se identifican máis cara ao lado masculino, claro. Veces que están un pouco pois no medio. Ou sexa, Max, que ti algunhas veces podes identificarte cunha muller e outras veces máis cun perfil masculino. Sí. Dependendo do teu ánimo, dependendo do momento. Dependendo un pouco do momento. Ademais, eu son unha persoa que lle gusta bastante pois eso, xogar con, ás veces vestirme de forma máis femenina, ás veces de forma máis masculina, outras de forma así máis neutra. A mí, eso, claro, que non sempre nos pasa unha información, os seus compañeros de redacción, e eu sei, Sara, cando lín iso de que che gustaba xogar coas formas de presentarte, me pareceu algo moi divertido. Sí que é, a verdade, a min gústame moito. Axúdame a ser eu mesme e a poder descubrir cousas de min e ser máis libre. Vale. Pero estamos preparados para interactuar cunha persoa como a ti? Ou deixas descolocado a todo o mundo? A ver, depende, eu espero que sí. Creo que non ten por que ser tan difícil. Eu, persoalmente, uso todos os pronomes, entón con eso non hai moito problema, porque podesme tratar en femenino, en masculino, en neutro, dame igual. Pero sí que, bueno, pode haber xente a que lle choque un pouco máis, pero pareceme que, mentras se respete, non fai falta tampouco entendelo de todo para respetar. Claro. Paula é muller trans, Evan é home trans. Sí. Eu quería saber, volos tres, cando foi ese momento no que descubrides que non tedes a mesma identidade que percibe a vosa contorna? Bueno, pois no meu caso, eu, para min, aínda que non o dixen hasta moito despois, foi xa con 5 anos. Eu con 5 anos tiña claro de que era un rapaz. E, aínda que a xente non me percibira como tal, e incluso eu mesmo, que é o que falaba de non ter referentes, pensaba que lle pasaba a todo o mundo. En plan, que todos sentían como sentía eu. E resulta que máis tarde entreime de que non era así. Pero bueno, xa, como non sabía explicar o que me pasaba, hasta moito despois... Sí, porque tardaches moito en sair do armario, non? Sí, de feito, bueno, eu hasta os 15 anos non supen verbalizado, por así decirlo. E coa complicación que teñen os 15 anos, xa, é a propia adolescencia. Sí, non, a adolescencia, sí, é... Claro, é tremenda. E neste, pregunto para ustedes, neste proceso de transición, non sei, supoño que sería diferente no vosso caso, as familias tamén, porque si é difícil, o que decía Evan, non? Entender o que está pasando para como comunicalo ás familias e como tamén asumir esa transición ás familias, entendemos que tamén é un proceso complicado, non? É difícil, pero se te queren, van-te apoiar, sexa como sexa. Sí. Pode que costa ao principio, ao mellor non hai unha base, pero veces axudas-lles, daslles a base, e ao mellor non entenden e tes de explicar pouco a pouco. Paula, para ti quen foi esa persoa de apoio? Ou mellor a primeira persoa que lle comentabas no momento no que estabas? Pois mira, eu xa desde pequena eu xa tiña dúdas, pero non me atrevía a contalo. E chegou a adolescencia e empecé a xogar un pouco ca miña imaxe e todo eso.
eu empecé a contar ás miñas amigas así, un pouco en plan, non estou segura, vamos pouco a pouco. E, bueno, despois chegaron os 18, e deu unha crise existencial, e dixen eu, pois pa diante, como dixen antes. E, pois, decidinho contar ao meu pai, e meu pai deu-me un apoio grandísimo, muchísimo cariño. Despois fui contando á familia pouco a pouco. Meu pai axudou-me a contarlle, porque para mí tamén é unha situación incómoda ás veces de contar. Meu pai axudou a contar, librou-me de momentos incómodos. Miñas amigas tamén me apoiaron muchísimo, entonces, pois, é o que vale. Estar con xente que te quere e que che teña un entorno que sea bon para a tua salud. Claro. E no caso de Evan e de Max, como foi o feito de dicirllo? Houbo que dicirllo ou xa o notaron? Bueno, no meu caso, hubo que dicirlo. Eu ao principio sí que é verdad que costoulles un pouquiño máis, porque tamén é normal, o feito de non coñecían a nadie máis, entonces non sabían moi ben como actuar ou... Non tiñas referentes, non? Falades todos de que non... Eles mesmos non sabían referentes. como que pasaba, como reaccionarlo. Pero sí que é verdad que co tempo foi mellorando a cousa e eu podo dicir que teño apoio da miña familia ao 100%, vamos. E incluso o que decía Paula, que se che queren, pois é o único que importa. Eu, por exemplo, os meus avós, no mellor costalle un pouco máis entendelo, pero eles apóianme tamén ao 100%, porque ao fin e ao cabo é xente que che quere. Eso é o único que tens que ter en conta. É máis empática a xente maior, moitas veces? Pois sí, a xente maior é moi riquilla, a verdad. Que parece que non, porque dis, pois, costalle máis entendelo porque son maiores, pero non, en verdad, ao fin e ao cabo, é xente que viveu máis. E tamén, polo menos, na miña experiencia, suelen ser moi boiños. Xente que vive máis, que bonito. A tua avó era Rosario, chamabase, Sí. Rosario. Que creo que nos ve Rosario todas as tardes, un biquiño moi grande para Moi rico Rosario. para Rosario. Imagino, vos sodes moi novos. Cantos anos tedes? 23. É 19. 21. Claro, estades aí nas redes sociais a tope. Paula, ti és moi activa nas redes sociais. Eu fago contido en redes. Claro, ti fas contido en redes, reivindicas moito e en redes sociais, poñas o que poñas, sempre vai haber algún hater, sempre vai haber odio, no teu Sempre, caso sempre. terás moitas mensaxes de odio, non? Depende de vídeo. A veces, eu, a verdade, que estou moi agradecida á miña comunidade que teño nas redes sociais e teño un gran apoio, pero a veces sempre aparece algún hater con algún comentario, xa non solamente por ser trans, sino tamén por ser unha persona racializada. Entonces é un pouco mezcla. Dobre, Claro. É claro. dobre discriminación nese aspecto, porque está moi visibilizado xa o colectivo trans, pero o colectivo trans, cando é unha persona inmigrante, que eu non son inmigrante, pero como se fora, ou persoa racializada, ainda é o dobre discriminación nese aspecto. E credes que hai cada vez máis intolerancia? Sí, eu creo que, bueno, notase moito nas generacións, nas nosas generacións, que hai como certo retroceso. Max, ias decir algo, non? Non sei se estarás de acordo ou Sí, non. bueno, eu a dicir, o sea, non sei se é tanto que haxa máis odio como que se está empezando a xustificar máis ese odio, se está empezando a dar máis voz, entonces agora escoitámolo máis, como que agora ao dárselle máis voz, outras persoas vense como máis protexidas de, vale, hai máis persoas que pensan como a min, entonces non teño por que ter Legitimadas, medo, non? claro, Diz que hai máis xente legitimada. efectivamente. Pois Max, Evan e Paula son membros da Asociación Arelas a que acudiron para contar sempre cun apoio. Cristina Palacios é a fundadora desta asociación e a súa actual xerente. Boa tarde, Cristina. Hola, boa tarde. Supoño que estarás moi orgullosa escoitándoos. Sempre, de cada unha das persoas que teño coñecido estou moi orgullosa porque teñen unha forza e unha valentía que xa nos seus relatos e na súa forma de ser vese porque lidian con moitas violencias, pero sempre tiran para adiante, como dice Paula, e iso é digno de admirar, e se alguén non coñece as súas historias, hoxe van a coñecelas, e son historias, xa digo, de xente que, bueno, eu sempre digo que non sei onde salen esa capacidade de resiliencia, pero que sempre a teñan. Bueno, Estás con Raquel, sí, Sí. que non te vira, Raquel, perdoa. Nada, non, estou aquí con Cristina que estivemos antes falando un anaquiño porque está, bueno, emocionada, podemos dicilo, porque é unha emoción bonita ademais, e orgullosa deste discurso que están tendo Paula, Max, Evans, que é ademais tan necesario. Neste sentido, a televisión pode ser un alto-falante para este tipo de discursos. Eu penso que é moi necesario. Estou totalmente de acordo contigo. Falamos tamén de, bueno, pois de que son moi valentes, de mostrarse tal e como son, pero tamén se sinten moi acompañados, pois en parte, por persoas como a ti,
que toda esta asociación da que estamos a falar nace precisamente desa falta de acompañamento, de apoio ou de información que viviche ti na túa propia pel como mamá dunha rapaza trans tamén, non? Sí, efectivamente, eu fai 11 anos, cando a miña filla fixo tránsito con 8 anos e medio, que era moi pequeniña, pois sí, eu sentime tamén moi sola, moi perdida, incluso sempre digo que tiven que viaxar ata Madrid para coñecer outras familias, e Arelas trata de ser ese refuxo para as familias, pero tamén para todas as persoas trans que non teñen apoio familiar, que é a inmensa maioría. En Arelas teñen pasado máis de 1.300 persoas